Ei vai, son as 9 da mañá do xoves 9 de outubro, o día despois de que a CIGA convocase por primeira vez desde os anos 80 unha folga no ensino de 48 horas. E como xa sei que na TVG non vai sair absolutamente nada de nada, así que o que teño é moitísima ansia por comprobar como tratan os xornais galegos esta noticia, porque ten que sair, digo eu na portada, sí ou sí. Así que, mentras vos quedades coa intro da canle, eu marcho polos xornais. Non vos podedes imaginar o que me custou atopar xornais aquí en Lugo que non fosen ou El Progreso ou La Voz de Galicia. La Región, El Correo Gallego, La Voz de Galicia, El Progreso. Vimos entón coa Región. Regreso al juzgado. Gisil Pelicot a uno de sus violadores. Asume ya tu responsabilidad. San Martín 2025, a maior carreira popular de toda Galicia, inicia a súa conta atrás. As bodas remontan en Ourense e duplican a cifra de separacións. O PP citará a Sánchez en outubro na comisión do caso Coldo. Canarias continúa sendo o destino favorito para os viaxes do Insaso. A lentitude da xustiza beneficia a dous acusados de tráfico de drogas. A Universidade de Vigo lanzará o seu quinto satélite ao espazo finais do ano que ven. O Fito celebra a maioría de idade coa súa edición máis ambiciosa e diversa. Ryanair anuncia recortes en prazas en Vox en España no 2026. Deixa o seu cargo a conselleira de Sanidade de Andalucía polo caso dos cribados. E a foto de portada pois é para un partido de deporte solidario unidos na loita contra o lume. Esta é a portada de La Región. Nada de nada. E toca agora o Correo Gallego. Novo fito sanitario. China trasplanta o fígado dun cocho modificado xenéticamente a un humano que morreu aos 38 días da intervención. Ciencia enraizada no país. A Real Academia Galega de Ciencia reivindica a investigación e pon en valor a figura do bioquímico do USC Fernando Calve. A silvicultura protege o fogo do norte de Galicia. O sur queimase por abandono. O tarifazo de Europa ao aceiro golpeará a industria galega con 150 millóns. Novo protocolo. A Xunta e 3 universidades lanzan un plan de axuda psicolóxica para estudiante. A Compostelana da Flotilla xa na casa denuncia o trato vexatorio de Israel. Nadie levante Costa do Sol destinos top do Inserso para os santiagueses. E a imaxe de portada a fe como pasaporte. E ata aquí a portada do Correo Gallego. Nada de nada. E imos agora co diario oficial, coa Voz de Galicia. Medicina se estancar en Galicia mentre outras 6 autonomías abren facultades. O chofer dun bus con pasaxeiros de pé, o ver a Garda Civil, todos ao chan. Red Eléctrica recoñece agora que podría producirse outro apagón. Dimite a Secretaria Andaluza de Saúde tras o escándalo dos diagnósticos erróneos de cáncer de mama. Uns 8.000 pacientes serán atendidos no Centro de Saúde de Milagrosa, que estará listo no 2027. En marcha a expropiación dos terreos para construir no Sagrado Corazón. Os 16 km da 54 entre Azúa e Melide levan 16 anos en trámites e obras. E a foto de portada, como non, madrugón e colas para viaxar co Inserso. E ata aquí La Voz de Galicia. Nada de nada. E imos por último co Progreso. Hai que aprender a frustrarse de nenos para non ser tan vulnerables. Carmelo López logrou avistar máis da metade de especies de aves do mundo. Liberada pola policía local unha maltratada retida pola súa parella na casa. Arrancan as obras da parcelaria de Triabá. Os ediles non adscritos de Santiago apoiarán unha moción de censura se Lucense Rosón é candidata. Feijóo anuncia que o PP levará unha comisión do Senado a Sánchez que lle replica: ánimo Alberto. Dimite a conselleira de Saúde polos cribados de cáncer de mama en Andalucía. Incautada droga na autovía A8. Ryanair anuncia que tamén se irá de Asturias, o que afectará a moitos viaxeiros de Lugo. Emotivo adiós ao hosteleiro Moncho Neira en Pol. E como non, menos prazas e destinos por viaxes do Inserso aos que aspiran 26.700 lucenses. E isto foi a portada do Progreso. Nada de nada. Vos sacade as vosas propias conclusións, pero a miña é moi clara. A culpa de que non saian nas portadas dos xornais galegos as dúas xornadas de folga que o CIGA Ensino acaba de convocar po 28 e 29 de outubro é única e exclusivamente do sindicato, xa que non convocou o Inserso.